Mandaches lle bizum a Carlos García ou non? Sí, xa invitei que este fin de semana é un troito en Xinzo e xa invitei se quere vir salir comigo o que faga falta. Non, a ver, fora brincadeiras, é certo que vai centrada, pero eu creo que pégaslle tan forte que non a espera, non? Vino repetido e pareceme que sale bastante forte o tiro, entón que é complicado para ele. Porque co control de peito acomodas moi ben a bola e como que xa che queda para reventala, que claro, podes sair pa autopista que está aí nos carrís arriba. Poden quedar a autovía, matar a farola que está ali detrás ou entrar dentro. Como anda o Neymar de trasmiras. Contáronos por aí malas linguas que ás veces fas a de Neymar precisamente, e máis nesta época, ti que eres de Xinzo, lugar evidentemente cun entroido maravilloso, e que curiosamente nestas datas aparece unha lesión ou casualmente cumpres ciclo de sanción de tarxetas xusto nesta época, non sei se te queres defender das acusacións. Eso foi casualidade.